Hoxe, no termómetro. 1:10 do mediodía, rutas cara ao perigo, rutas que comezan dun xeito alegre e que poden rematar cun resultado mortal se non tomamos as precaucións axeitadas. Foi o que lle socorreu a unhas excursionistas rescatadas, Óscar, por esas persoas que estamos vendo aí en Nogueira de Ramuín, non? Correcto, Rocío, aí vedes a dúas das persoas que rescataron este xoves a esos sendeiristas desde este coche, por exemplo, no que estou eu subido agora mesmo, amigos, porque agora o que me vou facer é de protección civil. A min encántame isto, amigos, porque teñen uns coches, un equipamento bárbaro, e o que quero é que o vexades comigo, e que vos deades conta do moito que traballan e de como fan eses rescates, porque efectivamente, Manuel, que temos aquí un dos responsables aquí en Nogueira de Ramuín, xusto ao lado do mosteiro, que tedes aquí unha ruta maravillosa que empeza xusto aquí, verdade, Manuel? Aquí, sí, xusto aquí. Aquí isto é o arranque da ruta e por aquí baixa hasta o mismo río uns 4 kilómetros. Uns 4 kilómetros e foi aquí o xoves pasado onde pasou pois este pequeno susto que tivestes, non? Porque como foi todo? Pois estes eran dous clientes, dous aloxados aquí no Parador, que chegaron ese xoves a mañán, era o primeiro día que estaban aquí, e á tarde decidiron por facer unha destas rutas, concretamente esta que sae daqui, baixa hasta o Cañón, chamámoslle a ruta de San Juan de Cachón, porque no medio da ruta hai unha edificación, unha especie de ermida, que lle chaman así, e, bueno, pois decidironse a dar un paseo, e, bueno, pois nun momento dado da camiñata, pois desviáronse un pouco da ruta e perdéronse, claro. En un momento dado vos tedes que entrar por aí abaixo, que temos unha ruta bastante complexa. Como vos podedes ver, hai un desnivel bastante considerable. Bastante considerable. Baixa hasta o río. Entonces, pois, bueno, xa por si é unha ruta que hai que tomar con moita precaución e moita... sabendo moi ben, levando pois, o calzado adecuado e tomar as precaucións máis ou menos adecuadas. Exacto, porque de feito por iso tedes todas estas ferramentas que temos aquí, o sea, mire, para aí, Marcos, porque veño chico unha destas ferramentas coas que ides por aí abaixo, non? Metedesvos por aí abaixo con isto, verdade, Manuel? No momento dado que se salen da ruta, pois acceden a sitios onde hai moita maleza, moito tal, pois nós levamos tanto unha desbrozadora como a este tipo de tal, que é moi lixeira, é de moi fácil manexo, por calquer tipo de ramas, árbores pequenos, desbrozadora para chegarnos hasta onde están eles. Para chegarvos onde están eles, que vemos por aquí, Manuel, se me acompañas, porque temos aquí unha vista de como de frondoso esta ruta. Moita rama, moito silva, moito toxo, moito tal. Entonces, pois claro, o acceso a veces complícase. Complícase, amigos, pero aquí vedes como Protección Civil sempre atopa o camiño para chegar onde a vos. E así foi outro día que atopáronos a iso das 11, pero estaban completamente ben e puideron poñelos a salvo. Xa sabedes, moito cuidado, amigos, moito cuidado, pero sempre que os necesitemos, aquí está Protección Civil. Pois sí, moito mérito, grazas, Óscar, o dos rescatadores, sempre tan providenciais, pero que claro, vendo esa imaxe que nos amosaba aí, Óscar, é que é moi sinxelo, Bernardo, nese lugar tan frondoso, desorientarse se non imos, sobre todo, ben equipados, non? Unha zona que persoalmente, Rocío, a min non me resulta descoñecida, é terreo do Trail Ribeira Sacra, unha carreira de montaña espectacular que se celebra no mes de outubro e tamén unha das máis duras, a ver se me invitan este ano, pero sexa onde sexa, se nos botamos o monte, mellor previr accidentes e contratempos. Como? En primeiro lugar, indo ben equipados, con a nosa roupa de augas, vale? No caso de tempo adverso, con o noso pantalón de augas, con a nosa camiseta térmica, membrana para que non nos cale a auga, e nos pés, por favor, calzado axeitado, con tacos que teñan bo agarre, que non estean gastados para non esvarar, vale? Non me vaiades con chanclas da praia ao monte. Se temos pensado ir por zonas escarpadas ou de moita pendente, o uso duns bastóns de montaña poden axudarnos tamén, e mesmo, se o tempo é bo, protexamos vista, cabeza e pel, vale? Con gafas, con viseira e con protector solar, da igual a época do ano na que esteamos. Mellor consultar a previsión antes cos compañeiros do tempo desta casa, saber se vai haber néboa, neve, moita calor, a temperatura e ante condicións extremas cambiamos a data da nosa expedición. Vale? Planearemos a nosa actividade, saber que tipo de dificultade imos a topar no camiño e non saímos dos sendeiros que estean marcados. E vou incluir un mapa ou unha brúxula por se nos desorientamos, un mapa que saibamos ler, que saibamos interpretar con precisión. Vale? E nos tempos que corren, útil tamén é levar connosco o teléfono, con batería. E se nos
se nos vai de tempo a batería, ou a ruta, batería externa, para non quedar incomunicados. Nunca sabemos se hai que avisar a emerxencias por algunha torcedura, resbalón ou algunha caída. É bo que deixemos avisado a alguén de cal vai ser a nosa ruta e a hora que estimamos volver a casa, vale? E se nunha zona quedamos en cobertura, en moitas carreiras é obrigatorio levar o pito para que nos escoiten. E tamén outra das cousas obrigatorias, a manta térmica, saben por qué? Porque en caso de accidente mantén a calor do noso corpo e evita a hipotermia. Estamos a facer un sobreesforzo, un esforzo físico grande que pode provocar fatiga e exceso de sede, contra a deshidratación, bebida, a nosa botella de agua que non falte, e algo de comida lixeira, unhas barriñas, uns froitos secos, o que queiramos. E se na nosa mochila nunca está de máis levar unha caixiña de primeiros auxilios, vale? Con algo para as picadas, podemos atopar unha abella, unha vespa, unha planta urticante. E non empezar a ruta moi tarde, se pasa algo, que queden horas de luz para que teñan tempo, para que nos veñan rescatar. Así que mellor, se temos unha luz frontal moito mellor. Unha navalla. E o que dicía outro día Héctor, lembraredes tamén na mesa contra as carrachas, este ganchiño para retirar as carrachas. Isto, bueno, de axuda bárbara. Iremos mellor en grupo, sen descolgarnos del, respectaremos o ambiente, por suposto a flora e a fauna, escoitaremos o corpo, se estamos cansos, veña, a descansar. E o mellor consello, prudencia e non arriscar, non cometer imprudencias por un exceso de confianza, amigos. Que importante escoitar